Estamos na Carballeira de Francos, onde se celebra a Feira do San Martiño dende hai máis de 300 anos. A familia Silvén acudiu durante anos a esta feira coa súa barraca, onde representaba o espectáculo de títeres de Barriga Verde. Desde 2017, a asociación Morreu o Demo conseguiu que a barraca estea de volta nesta feira centenaria. Chámome Xaime Iglesias, teño publicada a biografía de Xosé Xilbert Martínez, o pai de Barriga Verde, e no ano 2013 fundamos a asociación Morreu o Demo, co fin de xuntar forzas para a recuperación desta tradición titiriteira. É que unha muller soa non me gusta que ande por aí. Así moi ben. Son Pilar Álvarez, da compañía Viravolta, e recuperamos o espectáculo de Barriga Verde a través da Asociación Morreu Demo. Seguimos a divulgar esta figura mediante exposicións, conferencias, funcións e actividades por toda a península. Son Julio Balado, titiriteiro de Viravolta Títeres, son o encargado da Biblioteca de Marionetas. Desde a asociación temos feito varias publicacións para documentar a importancia da tradición de títeres na cultura galega. Eu investiguei sobre o papel de Barriga Verde como medio de comunicación das clases populares durante a dictadura de Franco. Participei na elaboración dun documental sobre esta tradición e con Morreu o Demo desenvolvemos centos de proxeccións e coloquios, así como actividades formativas nos centros educativos. Interésame moito os procesos de reactivación do patrimonio inmaterial, como o que estamos a impulsar a través da asociación. Como parte do mesmo, elaboramos unha páxina web con información completa da nosa actividade e desenvolvemos unha presenza moi activa nas redes sociais. Aspiramos a que Barriga Verde sexa recoñecido como ben de interese cultural. Como que? Cando decidín dedicarme profesionalmente aos títeres, souben que tiña que investigar nas miñas raíces, e foi así como contactei con persoas que me levaron a reconstruir a historia de Barriga Verde. Agora, desde a Asociación Morreu o Demo, divulgamos os títeres de Cachaporra e promovemos novas producións deste tipo a través do Festival Titiriberia, nado en 2016. Son Mari Silvén, filla de Alfonso Silvén e neta de Xosé Silvén. O meu pai abriu á xente da asociación as súas memorias sobre o arte dos títeres que a familia representou por toda Galicia varias décadas do século pasado. Hoxe, Morreu o Demo loita por manter vivo o seu legado.